Olla a rúa de atrás, olla o chan, olla o mar, olla os que xa non están, olla o bardo cantar, olla o son do andar. Son os que veñen sen par, saen do seu despertar, collidos da tua man. Óllame meio, óllate, ollos ollos dos que ven, ven de ti, ven de mí. Óllate, óllame. O BNG sabe, pode e quere gobernar Vilagarcía. É un proxecto político de futuro que mira ás persoas, que sitúa a xente no centro da súa preocupación. Pensado para quen precisa de axuda para un emprego que sexa de calidade, digno, con retribucións justas. Pensado para as persoas máis desfavorecidas nunha política de benestar social para toda a cidadanía, orientado a darlle oportunidade a xente moza, pensado para que o rural e o entorno periférico dispoña das mellores condicións de desenvolvemento, preocupado por a nosa xente maior para que teña a mellor calidade de vida. En definitiva, é un proxecto para que a cidadanía vexa como se desenvolve todo o seu potencial, absolutamente identificados os intereses do comercio, da hostelería e dos sectores da economía local, sensibles que as necesidades de un desenvolvimento armónico e respetuoso co medio ambiente. En definitiva, é un proxecto de futuro. Por tanto, o BNG é compromiso coa cidadanía, compromiso con Vilagarcía, compromiso de futuro e compromiso pensado para as persoas.